Sabedes o que é isto, verdad? Bueno, vamos a facer dúas cousas. Vimos coa intención de colocar uns nidos para paxariños pequenos, para aves pequenas, que son esas caixas que vedes por aí no muro. Vedes? Esta. Estos son unhas caixas que os páxaros entran por aquí e fan o nido dentro para ter os seus poliños, os seus paxariños e despois voan. Como, por que temos que colocar isto? Porque temos unha zona de árboles moi xóvenes, árboles que todavía teñen pouca idade, hombre, este cereixo non, pero a maioría destes sí, entón nos árboles xóvenes non teñen estas aves non teñen ocos para facer os nidos dentro. Hasta que algunha rama se rompe ou se morre non aparecen os ocos. Entón, se poñemos estos, o que estamos facendo é axudalos a que poidan criar os seus poliños. Vale? Son aves todas insectívoras, aves que nos van a beneficiar tamén aos humanos, e vamos a axudalos un pouco a que facan aquí a súa casa. Despois tamén vamos a facer outra cousa, que é soltar uns patos que están aí nunha xaula. Estos patos foron recuperados en unha especie de hospital para animales, e agora que xa están ben, xa se creceron e xa están recuperados, vamos a soltalos para que poidan vivir libres no río. Ese especie de pato chamase Ana de Azulón ou Ana de Real. Son patos silvestres, non son patos de casa. O que pasa é que tuveron que recuperarse en un centro especial porque os pais morreron ou desapareceron, entón os poliños hubo que criálos en cautividade para poder agora soltarlos. Vos agora vades a vir con nós, porque xusto con este grupo que estuvemos construindo estas caixas, vamos a colocálas nos árboles, entón vades a estar un pouquinho apartados da escaleira, eso sí, non vos arrimedes a escaleira, vamos a colocálas nos árboles, mirades como facemos, e despois vamos a baixar ao río a soltar os patiños. Queres me preguntar alguna cousa? Sabedes todo xa? Sí. Muy ben, estupendo. Bueno, o grupo da escaleira e o...